Ola, moi boas tardes. Bueno, eu creo que debíamos empezar de contadiño, porque como estamos así nun momento bastante alto, non? Pois aproveitamos o tirón, porque había un momento así creativo e un momento chulo, non? De interacción. Eu non levo aquí todo o día, pero Sí, eu levo Sabela, máis gato, sí. Sabela Mendoza, que a coñecedes, sí que leva aquí moita mañán. O cacho que levo é que estiven sentada ali atrás. A min encántame ver un sector reunido, un sector debatindo, un sector falando, e chámame a atención esa necesidade de facelo e que non haxa lugares de encontro como este, non? Que hoxe temos, pois, grazas ao Consello da Cultura Galega, un sitio onde falar e onde poñernos cara e onde pois poder simplemente escoitar o que os demais teñen que decir e tamén denunciar e tamén demandar, non? Bueno, Sabela Mendoza vai entrar nunha conversa sobre cara a unha escena plural en Galicia. Supoño que haberá cousas que falemos que xa se falaron, pero verémolas cada un coa súa óptica. Eu, como decía antes María Yáñez, veño a aprender como xornalista, porque os xornalistas temos que aprender. Outro día xuntámonos Sabela e máis eu un par de horas na miña casa, eu aprendi moitísimo para estar hoxe aquí falando e aprendemos todos os días. Afonso Becerra é un colaborador do Zigzag, que fala moito e moi ben. Hai 2 semanas salvou o noso programa cando esas cousas que non sabedes, pero un convidado non chegou. Sí. Entón, pois, ele aproveitou para falar de danza, ben certo. Un convidado que se lle estropeou o coche, chamou, mandamoslle un taxi á autoestrada, veu no taxi e cando xa chegaba o taxista pasouse a saída de San Marcos e non chegou ao programa. Desto que, de verdade, que diste, non pode ser. Eu creo que foi Afonso. Tiña que ter o taxista comprado, porque non ten xeito. Bueno, o caso é que estamos aquí hoxe e non queremos perder ese momento álxido no que estamos. Bueno, Sabela Mendoza é xestora cultural e investigadora, centra o seu traballo nas artes escénicas, na creación contemporánea, especialmente no estudo da danza, baila tamén, fai análise de políticas culturais, é unha muller da teoría e da práctica, iso sempre é interesante. Escoitando aí un cachiño a Ania e esa aportación que fixo, claro, ela tamén é abogada. Creo que non ven mal neste sector, non? E nos sectores de cultura ter algúns abogados polo medio para poder, pois eso, que dean a súa opinión. Bueno, licenciada en Dereito, nunca Licenciada en Dereito, é ben certo. Temos en común as dúas que íamos para unha cousa e despois rematamos doutra, non? Eu ia para bióloga e rematei de xornalista, ela ia para abogado e cruzouselle a danza e unha paixón. Cando as paixóns te arrebatan, o mellor é ir canda elas, porque senón vas perder o tempo e serás unha frustrada toda a vida. Ela non quere falar moito dela, pero eu un cachiño sí quero falar, porque creo que unha primeira parte sobre bueno, pois a experiencia persoal de cada quen pois é interesante, non? Ten 2 másters en xestión cultural pola Universidade Carlos III, de práctica escénica e cultura visual pola Universidade de Castilla-La Mancha e o Museo Reina Sofía. E cando rematou, atopou traballo, nada máis saír en Madrid, e creo que me decías outro día que o traballo mellor pagado da túa vida. Pois sí, tamén esa análise así un pouco de pre-crise e post-crise, pois sí, eu comecei a traballar na xestión cultural en Madrid, fun a estudar ali xestión cultural e comecei a traballar ali e, de feito, pois traballei ali como xestora cultural ata o 2015-16 que volvín para Galicia. A mí chamame a atención porque sempre hai esa visión de que non hai traballo na cultura e tal, non? E que, bueno, pois... Sí, bueno, eu creo que na cultura e especialmente dende probablemente eses anos así, despois de eses anos así un pouco máis de crecemento, o traballo na cultura, sobre todo, eu penso, a miña impresión está máis inventado, non? Dende os propios profesionais da cultura, dende as artistas que van facendo e enchendo ocos, non? Hoxe falamos moito diso, penso que algo desa tarefa, como se adoita dicir, de arar no mar, non? Que se non atopas traballo, pois buscas de alguna maneira, non? Créalo, sí. Desde 10 anos en Madrid que colaboras co Instituto Cervantes ou da Muller, coa Casa Encendida, co Matadero. Brevemente, eu quixera que nos contaras un pouco a que te dedicaches, que bagache trouxeches despois a Galicia de todo iso. Que lembranza tes, non? Bueno, sobre todo en Madrid o que tes é un contexto de
todas coñecemos, non? E vamos ali habitualmente, imagino, de bastante pluralidade institucional e tamén alternativa, independente, e posibilidades de formación tamén en danza bastante diversas, de ver danza, creo que me tirou moito tempo ali, quero dicir que permanecín ali porque o contexto tamén me permitía estar máis cerca, digamos, desa que era a miña paixón, que é a danza, non? É verdade que na miña carreira profesional foi sempre complicado para min dedicarme exclusivamente como xestora cultural ou como investigadora. Quero dicir, gañarme a vida, sempre estive dedicada á danza, ao seu estudo e a xestionar, producir proxectos, etc., a facer mediación, pero é verdade que xa falamos aquí de que a danza é esa, falábamos pola mañá de pobrezas varias e de a irmá pequena ou a irmá, vamos, esa minoría, non, dentro da cultura, e digo isto porque é difícil atopar un contexto para a xestión cultural profesional na danza, porque é un sector, como xa temos falado moito aquí, moi precarizado no que non hai cabida para varios perfis profesionais. Normalmente, habitualmente, os coreógrafos, as coreógrafas, as compañías asumen todo o traballo de toda a cadea de valor e entón aí tamén iso redunda probablemente en que os proxectos non acadan todo antes Afonso falaba desa compañía, de Pari Domingo, igual non acadan todo o percorrido que poderían ter os proxectos, porque habitan na precariedade. E eu, para min, a experiencia que teño deses anos é ver moita danza, estudiar moita danza, rodearme de xente que facía danza, estar sempre metida nese mundo e, ainda así, non vivir dese mundo. Igual, ese é un pouco o que quería chegar. Ves a Galicia, a radiografía que fas cando chegas aquí a instalarte aquí no mesmo traballo, pero en distinto lugar, cal é? Que radiografía topaches? Bueno, pois un pouco a que se está repetindo aquí, non? Constantemente, que é unha radiografía un pouco de desfase entre a situación do contexto, digamos, do sector profesional, especialmente dos artistas, das compañías, que é un contexto bastante vivo, con bastante movimento, con bastantes potencias, con bastante plural, con linguaxes en moitos casos maduros, con xente nova comezando, con xente que leva tempo facendo. É dicir, un sector moi vivo, con moito que aportar, dende o meu punto de vista, creo que é case unha obxectividade, e un desfase con respecto a súa presenza na sociedade e ao seu acollimento institucional, que é moi escaso, senón nulo, moitas veces. Antes falábamos dos teatros, por exemplo, que pasaba, decía Afonso, que pasa que non hai, temos esta xornada, pero non hai danza nos teatros, non? E eu precisamente tiña aquí algún dato deses que recolleu Manu no arquivo da danza contemporánea, que penso que a parte contextual é moi importante tamén, non? Porque el sacou os números, que é un análise que realmente tiñan que estar facendo as institucións, non? Que é analizar que é o que está pasando para así poder facer plans e mellorar na programación. Que nos dicen eses estudos? Pois, por exemplo, no ano 2018, que é o último que ele analiza, temos 44 espazos de Rede Galega de Teatro de Auditorios que só 15 programan danza. Igual a programa de danza é unha función ou dúas en todo o ano. De 104 concellos do ciclo Cultura no Camiño, programan danza 3. De 104, 3. Quero dicir, creo que poderíamos falar de moitísimas de outras capas que sexan tamén as escolas, etc. Pero, quedándonos con ese dato, penso que dá un pouco a marca esa radiografía que ti me preguntabas, pois é xente que despois da crise sorprendentemente segue creando, sorprendentemente non, porque sempre, se un é creador sempre crea, quer dicir, non pode deixar de facelo. Entón, atopamos, despois desa crise, dese boom que comenta Afonso, se cadra unha boa idea agora de dedicar este rato como a pensar a partir de aí, non? Estou pensando así un pouco sobre a marcha porque levo toda a mañá e gustaríame ser útil, non? Pois despois dese boom o que atopamos é que se reducen drásticamente todos os indicadores, quer dicir, espectadores, número de funcións, número incluso de recadación, etc. Eu teño números e logo queredes coñecer algúns. Se reducen drásticamente, pero o número de compañías e creadores non se reduce. Evidentemente, os conservatorios seguen abertos, a xente segue formándose, as compañías seguen saindo, e ese é un pouco o estado que temos agora entre as mans, non? Quero dicir, xente que leva facendo moito tempo, que non acaba de
digamos, atopar ese exercicio de memoria tan necesario de arquivo para poder seguir trasladando, xente que sae que non atopa onde facer e xente que está creando moitas veces ao mesmo tempo que desenvolvendo proxectos contextuais, que eu creo que iso é unhas cousas que a mí máis me chamou a atención cando cheguei a Galicia, que todo o que pasaba non únicamente no plano artístico, creativo, quero dicir, no plano de que hai pezas e tal, senón que todo o que acontecía a nivel contextual viña prácticamente todo promovido dende a propia comunidade artística, non? De feito, síntome unha observadora, un pouco como Afonso, non? Penso que porque todo o que eu poda dicir aquí a nivel de ideas está, en realidade, feito por artistas, compañías creadoras, quer dicir, que o poñen en práctica, non? Quer dicir, que non é nada novo que eu comento. Eu propoñalle outro día a Sabela falar de algúns dos seus proxectos para ver casos concretos e como se traballa e como se ve que responde o positivo, non, cousas que están funcionando. Por exemplo, cando ti chegas aquí empezas a traballar co coreógrafo Javier Martín na produción, na mediación cultural. Hai traballos concretos que están dando froitos concretos e que son moi bonitos de ver. Non, por exemplo, as residencias anuais en teatros, non? No Teatro Rosalía, no Teatro Colón, precisamente un exemplo de como expandir, de como levar o teatro a outros puntos da cidade e é un proxecto que funciona ben. Sí, e de feito, bueno, as residencias son algo que en outros países é totalmente, todas sabemos as que estamos aquí, non? É algo que é habitual, pero aquí non tanto, entón tamén o factor multiplicador elevase moito, non? Unha das primeiras experiencias nas que traballei foi precisamente, logo, bueno, sobre a marcha, Javier, se queres engadir algo, vas contando. Foi unha residencia anual, Javier xa fixera unha residencia no Teatro Rosalía, así un pouco, ti dis normalmente sotoboche, porque claro, a cuestión administrativa non acaba de encaixar co temas das residencias, iso é algo que temos que resolver sí ou sí xa dende a innovación jurídica, necesitamos vontade pola parte tamén política e das responsables porque hai modelos, é dicir, é posible facelo, non podemos seguir permitindo que se diga non, é que non poden facer isto porque non hai encaixe administrativo, bueno, pois buscamos a maneira, pero bueno, que me lío. Nesa experiencia, por exemplo, no Teatro Colón, pasamos un ano, despois da experiencia do Teatro Rosalía, de residencia de creación e investigación. Que quere dicir isto? Pois que durante un ano é un tempo no que se fai unha investigación coreográfica, neste caso era para unha peza que se chamaba Síntoma, en colaboración con un músico ruso. Primeiro apunte, xa estamos poñendo teatro en colaboración con outro lugar, con San Petersburgo, coa Fundación Karabaichuk, que, bueno, de feito era unha persoa moi maior, falece e finalmente, bueno, nese proceso, durante ese ano, acaba sendo unha segunda peza que é un pouco tamén como homenaxe, ou, bueno, que rinde un pouco tributo á relación con Karabaichuk. Pero durante ese tempo de investigación coreográfica, o que facemos é intentar abrir o teatro todo posible a outras relacións. Que quere dicir isto? Pois que durante un ano, por exemplo, convócase periódicamente a un grupo de investigación transdisciplinar, esta mañá falábamos de transdisciplinariedade, é importantísimo, quer dicir, no mundo contemporáneo, na creación contemporánea, un non pode estar únicamente no seu compartimento estanco, porque o mundo non é así xa, digamos. Quer dicir, hai especialistas nunhas materias concretas e fan falta, pero tamén na creación precisamos a transdisciplinariedade de falar uns cos outros, non? Porque o mundo actualmente é complexo, diverso e está interconectado, non? Tamén para que a danza chame ao público, non? Porque non se sinta interpelado, pois a danza ten que falar das nosas realidades que tamén son diversas e complexas. Pero, bueno, para ir ao concreto, fixemos un grupo de investigación que se reunía periódicamente onde había de todo, pois arquitectos, médicos, docentes, en fin, outras creadoras, xente que simplemente estaba interesada no experimento, etc. Fixemos ese grupo e, bueno, talleres, debates abertos, actividades. Ao final, que aconteceu? Que durante un ano no Teatro Colón organizáronse 20 actividades dentro, con distintos grupos, moitas delas en relación con facultades, con escolas, non únicamente de danza, senón de outros lugares. E outras 20 actividades fora do Teatro Colón, pero que poñían en relación ao Teatro Colón con outros lugares, non? Con museos da cidade, con, de novo, facultades, outros grupos, etc. Claro, todo eso que acontece nun ano é algo que o teatro só non pode facer. E Caterina falaba moito da necesidade, por que ten medo o teatro de abrirse a xentes que poden darlle un factor multiplicador, insisto, enorme, con un investimento que realmente é relativo para o que ti consigues nese tempo, non?
E que consigues tamén algo que estaba preocupando moito, bueno, que falábamos na sesión anterior con Afonso, non? Que non hai público. Claro, durante ese tempo, cando de repente chegan arquitectos e din, pois, unha peza de danza, como se pode facer unha escenografía e tal, e entón logo convidan a Javier a ir á facultade, e entón el acaba acompañando un curso enteiro de proxectos na Facultade de Arquitectura, na escola, perdón, na Coruña, e logo veñen os médicos e tal, e entón empezan, quer dizer, que se xeran grupos de interese que logo, ese é un pouco o vínculo que lle falta e a mediación, que non sempre os equipos dos teatros aquí en Galicia, que están moi precarizados, todos sabemos tamén que a realidade é dura, que non sempre conseguen facer, pero que teñen que abrirse para que outras persoas que sí que están preparadas e que están demostrando que poden facelo de maneira áxil, sí que o poden facer, non? E eu penso que é unha atitude de vontade, pero é sobre todo xenerosidade. Quero dicir, cando nun teatro faise posible todo iso é porque hai unha vontade xenerosa polo teatro ou polas institucións responsables ou quen respalde, se hai un apoio económico unha administración, perdón, e xenerosidade tamén pola compañía ou artista residente que este aí, non? Que di, bueno, eu non me vou limitar únicamente a usar o teatro, que é o que me deixaron a chave, tes aquí a chave, podes ensaiar. Iso é o básico. Pero o teatro é un recurso público e temos que decir, se nos lo están deixando, hai que dar algo de volta. Quer dicir, que algo... E tamén a xente que ven dase conta de que aí está pasando algo especial e devolve tamén xenerosidade, non? Entre o público, de repente, pois hai un fotógrafo, que decide facer unha peza de videodanza, hai sinerxias e todo medra. Empeza a crecer a bola, non? Nese sentido, outros dos proxectos de Corpo Presentes, non? Afondan eso, en expandir, en sacar a danza do teatro e levala a museos e a diferentes lugares onde atopas outra xente. Sí, bueno, eu iniciei aí no 2018 ese proxecto que eu chamolle Plataforma de Corpos Presentes, un pouco para intentar facer cousas, porque eu igual tamén son xestora, pero dende un punto de vista, entendo, creativo e, bueno, se non hai ao meu redor, pois intento facer tamén, non? Pois para intentar facer cousas, poño en marcha esa plataforma coa idea de un pouco ir situando propostas de danza, de movimento, como queramos chamar, de artes do corpo, arte de acción, en instancias un pouco de pensamento, xa non tanto traballar nos teatros, senón tamén en paralelo pois en museos, nun espazo académico, etc., porque tamén coido que necesitamos moito diso, non? De ubicar os discursos que se están destilando, digamos, na danza, que os creadores e creadoras estades facendo dende esas propostas, nas artes vivas, leválos a eses ámbitos de pensamento, non? Porque un museo de arte contemporánea non é únicamente artes plásticas contemporánea, hai unha historia da danza contemporánea, unha historia da danza moderna. A min, por exemplo, fíxeme moita ilusión organizar unha actividade no Museo do Pobo Galego, porque o pobo galego tamén é a danza galega, quero dicir, claro, entón, e a danza que se fai agora, a danza actual, e entón, pois, fixemos ali no claustro, tal, pero, bueno, que non é nada novo, é algo que outros proxectos que se mencionaron aquí xa viñan facendo, non? Pero, ás veces, caemos en ocos e volvemos a levantar, non? Hai un traballo que estás facendo que a mí me encantou, con Caterina Varela, non? Sí, Caterina, que está aí. Que é ese taller de público, non? Eso está genial, o sea, é como eu son escritora, non? Igual que hai os clubs de lectura, pois é un taller de público, o sea, público traballando sobre unha peza. A mí dame a impresión de que algunha xente mira con medo, casi, non? A danza contemporánea, con certa sensación de ser un ignorante ou de evitala para non parecer ignorante, ou de... Hai algún problema de achegamento de moita xente á danza? Sí, eu creo que... Bueno, a distancia venden de pequenos non, porque todos bailamos, quero dicir, escoitamos música e movémonos, non? É algo totalmente natural. É da historia da humanidade, ademais. Pero antes se falou tamén aquí, Kika, imagino que antes, que non cheguei ás primeiras, pero se falou da importancia da educación para que ao longo do tempo non exista esa quebra que logo é moi difícil de salvar, porque a xente ás veces síntese como un pouco como que non ten ferramentas, non, para entendela. De todas maneiras, eu sempre digo que hai que tamén permitirnos o extrañamento, quero dicir, que non pasa nada se un vai a un sitio e extrañase. Para min é unha sensación maravillosa, non sei, quero dicir que eu cando empecé a ver cousas así un pouco máis fora do tiesto, por dicirlo de alguna maneira, porque eu sempre me gustou a danza por instinto, pero na miña familia nunca, quero dicir, non hai bailaríns ou tal, ou xente que estivese perto, entón, aquí, pois eu non sei, compraba algún libro, facía o que
compraba un DVD, non sei, pero unha cousa como moi tal. Unha cousa extraña se terlle medo. Pero cando empecé a ver, decía, isto non entendía. Claro, que pasa? Que logo pasa o tempo, as cousas deixan poso, non? E hai que abrirse tamén a que pase o tempo e logo un día na casa, pois, digas, anda, aquilo, non? E quero dicir que... Pero é verdade que é importante esa mediación cos públicos. Antes, Caterina e Roberto falaron bastante diso. E, bueno, o taller de públicos tampouco é unha idea moi nova, as escolas espectadores están aí, etc. Pero sí que penso que na danza igual non hai tantos exemplos, non? Particularmente aquí, polo menos. E a nosa experiencia, a verdade é que é de fidelidade absoluta. Quero dicir, a xente que se achega, xente, como dicía Afonso, pois de unha certa idade culta, que está activa na toda a vida cultural da Coruña, pero que nunca pasara polo TRC Danza, pois pasa polo taller e tal, e, bueno, nos un pouco coa excusa das compañías, dimos, pois esta compañía traballa tradicional, pois falamos un pouco, tentamos ir un pouco o que podemos, entre nós, a historiografía, tal, e trasladar cousas, ferramentas. Esta compañía traballa co Contact, tal, Steve Paxton, un vídeo, Quero dicir, ir dando un pouco como... Logo a xente tira do fío. Claro. Quero dicir que son espazos un pouco para perder o medo, é como un clube de lectura, pero de danza. Claro, iso está en todas as bibliotecas. Por que non está en todos os teatros, non? Que as bibliotecas non se limitan únicamente ao préstamo habitualmente, quero dicir. Pois é algo que... E a verdade é que a nosa experiencia é moi boa. Hai xente con diferentes niveis de achegamento, pero a resposta sempre é de moito agradecemento polo que lle supón a nivel de revolución mental, non? Vivimos moi apegados á pantalla a día de hoxe, a hexemonía da imaxe é brutal, vivimos nun sistema no que a imaxe impera o máximo, e para a xente desenvolver esa sensibilidade de novo polo corpo, polo encontro dos corpos, polo movimento, realmente eu vexo realmente bastante o efecto transformador para estas persoas, e creo que é unha práctica que, igual que antes amosabas, Afonso, as revistas, dicía, non creo que sexa moito investimento, un grupo de espectadores e de públicos é algo básico en todos os teatros municipais, que non pase únicamente, por favor, nas cidades galegas, senón tamén, por favor, en tantas outras vilas e povos, non? Eu creo que moitas das ideas que hoxe están xurdindo aquí, non? Pois que son, que realmente se poden sacar adiante, ou seja, que non son tan complicadas, ni tan caras, non? Nin tan... Podemos falar, se queres, do asociacionismo. Ti estás en varias plataformas, e do necesario que é xuntarse, falar, demandar, non? Antes contaba deso tema de, bueno, pois a danza ten moito problemas, cando falamos cos ilustradores non imaginades como ven o sector os ilustradores. Cando falamos cos de, eu que fago literatura infantil máis que de adultos, bueno, pois como está o tema da infantil, a veces o ilustrador di, eu non quero tirar máis co editor do meu porque sei que o meu vanllo descontar o autor que saca o 9% do libro. Todo o mundo, ou seja, cada sector non ve os seus problemas, pero xuntarse... É fundamental, pero mira, eu tampouco quero facer así un alegato de este sector e os outros e tal, pero, bueno, hai cousas que si dan un pouco de medida da situación realmente un pouco como de illamento ou de abandono que ten a danza. Ti falabas, por exemplo, agora de literatura, hai un editor, quero dicir, aquí temos unha cadea onde non hai, a situación tan precaria que non hai ocos para determinadas profesións que axudarían moito a desenvolver e a facer un contexto máis rico, non? E penso que iso é moi importante. A figura dun editor, por exemplo, mencionabas, non? Canta xente pode estar aquí facendo, investigando danza, programando danza? É moi difícil, habitualmente fan as compañías, os coreógrafos, as coreógrafas, que está moi ben, quero dicir que é un traballo que se pode hacer dende aí tamén, pero penso que é importante tamén profesionalizar, non? Antes sorprendeume cando falaba Afonso de Pali Domingo e dicías esa programadora, non, que lle decía como era, a ver se facedes algo máis asequible, non? Cando fagades algo máis asequible, algo así. Eu, de fora, faste a pregunta, pero quen está programando? Quen programa? É que o problema é que, tamén pola mañá falamos un pouco disto, non? Que, evidentemente,
a maior parte, a rede de teatros, que é como lugar natural para a danza, fundamentalmente pública, non é só en Galicia, en España, e fundamentalmente municipal, un 80% aproximadamente ou máis. Eses teatros, eses recintos teñen a persoas á cabeza que igual que fan iso, pois a mellor en moitos sitios están facendo a cabalgata, quer dizer, mil cousas. E non chegan a todo, igual non saben de danza, etc. Pero igual que temos moi naturalizado que nun museo hai exposicións que se encargan a outras persoas, a unha curadora, a unha comisaria, que pasa cos teatros e que pasa aí a nivel político que non se consigue recoñecer que se necesita contar, en primeiro lugar, coa comunidade artística e a comunidade, antes falábamos de todos os proxectos que promovían, e tamén con outras persoas, que decir, asesorarse, dar espazo a que o coñecemento experto, que é importantísimo, entre nos lugares de decisión. É fundamental. O coñecemento experto, aquí hoxe pasaron persoas, pero hai moitísimas máis, evidentemente, porque isto é unha xornada cortiña, daba para máis, pero é fundamental que ese coñecemento experto entre. Claro, que para que iso se dé, o que nos falta, dende logo, fundamentalmente, penso, é ter plans na política cultural. É que non existe, non hai un plan que diga a diagnose é esta, que xa coñecemos todos, acabamos de un pouco facer un deseño da diagnose, podíamos poñer números, quer dicir, facer un documento, é bastante sinxelo. De feito, asociacións como as que eu estou, Emprendo Danza ou a Federación Estatal, teñen estudios realizados xa da situación e máis xente. E dende a plataforma agora tamén do Centro Coreográfico Galego estamos facendo o traballo tamén. A diagnose está feita. Falta a vontade de coller esa diagnose e facer plans vinculados a políticas culturais que estén consensuados e participados co sector. Porque unha persoa no seu despacho que non saiba que é o que pasa coa danza, que é o que estamos facendo, cales son os problemas, etc., non se lle pode ocurrir un plan que ten uns obxectivos, un programa de accións, uns recursos asignados, os recursos son fundamentais. Valta comentaba, case todas as solucións que le programa Danza Galicia. Recursos para facer unha programación eficaz que conte con coñecemento experto aí para facela e aí se poderá facer mediación. Se non tes danza non podes mediala, porque é imposible. Quer decir, non vas facer un taller de espectadores sen ter danza, non? Claro, entón, necesitamos urxentemente realmente eses plans que poñan as liñas das políticas culturais para a danza en Galicia. E hai moita xente con grandes capacidades, penso, nestes momentos. Se quere dicir que hai unha boa noticia, creo que esa, creo que hai xente que leva sobrevivindo a crise durante moito tempo, desenvolvendo un coñecemento que, por necesidade un pouco, da diagnose, poñendo en marcha proxectos tamén pola ausencia un pouco das institucións, das administracións, pola ausencia de recursos, poñendo en marcha proxectos, entendendo o que é mediación cultural, entendendo o que é facer contexto, entendendo o que é facer investigación, entendendo o que é facer memoria e arquivo, todo isto de maneira precaria. Claro, faríamoslo moito mellor con máis recursos, pero levamos anos facendo isto, non? Entón, creo que todo ese coñecemento, todo ese saber facer, incorporalo realmente a uns plans dos que podamos pedir exixencias. Porque, claro, esta mañá falábamos, por exemplo, Quique falou diso e veuse a minha cabeza un pouco a historia, de que agora está todo regulándose e tal, non? Con respecto a, bueno, que hai máis exixencia, non? Sobre na cuestión laboral e tal, que é moi importante. E eu penso que é un fenómeno que se está dando en todos os campos da cultura e da vida en xeral, non? Que a relación coa administración complicouse moitísimo nos últimos anos, non? Todos sabemos que hai moita máis burocratización, papeleos, etc. Que se faces autónomo, que non sei, quer dicir, hai un legalismo total e unha burocratización no cotidiano das nosas vidas, pero nas instancias, quer dicir, na normativa de maior rango, e aí vou un pouco, miro a Ania, porque penso un pouco nas túas intervencións anteriores, e a Rafa, parece que aí non hai nada, quer dicir, parece que a seguridade xurídica, se exixe ao cidadán con respecto á súa relación coa administración, máis que a administración con respecto á relación co cidadán. A seguridade xurídica se inventou para iso, quer dicir, para que o cidadán diga, vale, hai un dereito recoñecido como é acceso á cultura, entón eu vou poder pedir contas disto, non? E, sen embargo, estamos todos enfangados coa burocratización e a todas as obrigas, as subvencións, tal, quer dicir, a todos nos come o papeleo, non? Creo que é algo que igual está ben, non quero dicir que non haya que ser legalistas, non vou ser eu, non? Que veño de aí. Pero temos que traballar verdadeiramente en reclamar cousas que xa son obriga legal para moitas administracións e entidades responsables e que non se están cumprindo, non? Penso que é fundamental.
Hai un exemplo nun ámbito máis pequeniño para que se entenda do que estou falando, porque ás veces me poño así un pouco técnico rollo co tema xurídico. Por exemplo, que as temporadas de igualdade, que creo que Marta Pérez estivo moi vinculada a iso. Claro, as temporadas de igualdade é algo tamén que empeza a reclamar o sector, que a idea de, que non é máis que decirlle ás institucións que teñen que cumprir coa normativa relativa á igualdade, que non se está cumprindo. Entón, que fan? Pois fan unha campaña a nivel estatal con grupos en distintos territorios nos que fan uns documentos de adhesión que din, pois eu como teatro me comprometo a que tanto a programación como os meus equipos, como tal, atenda a lei de igualdade. Se o tiña que estar facendo ese teatro público, esa administración, pero ten que ir o sector a reclamar as túas obrigas son estas e hai que poñelas en práctica, non? Igual, exemplos así, perdón, nós en Emprón tamén agora estamos facendo unha campaña, estamos iniciando unha que se titula Ningún teatro sin plan, ningún plan sin danza. Vale? É moi simple, o que pretendemos é acabar, despois de facer unha cousa ben redactadiña e tal, cun documento de adhesión, para ir ás mesas de negociación porta por porta e dicir, bueno, pois, ti estás obrigado a garantizar o acceso a todas as expresións e, como sector, xa non podemos admitir que nos digan nunha reunión cando sexa máis accesible. Entón, se conseguimos empoderarnos e dicir eu non podo ir a unha reunión cun programador ou unha programadora e xa nunca máis vou aceptar eso por resposta, pois igual aí tamén porque tamén esa, collendo un pouco o tema da responsabilidade colectiva que decías, non, Alfonso, de dicir, pois eu xa non vou dicir, ai, que pena, non, pero sí que é accesible, non mintas, quero dicir que igual é unha rareza que estás facendo, non pasa nada. A resposta é, ti non me podes responder así máis, non? Bueno, eu penso que hai que ir un pouco por aí. Ou é que non ten público, pero que ti non te debes aos números. A túa legalidade non di que te debas aos números. Claro, despois da crise entramos neste contexto liberal de industrias culturais, de oferta e consumo cultural, que fala máis dese consumo que de un intercambio cultural realmente rico, non? Que nos enriquezca como sociedade, e aí caemos nesa problemática toda que é un enredo tremendo, non? Porque realmente o ecosistema da danza penso que tampouco se adapta verdadeiramente á idea de industria cultural, non? Quero dicir, vai a outras, pode ser tamén, pero non é a base, é un pode ser, é dicir, é unha forma que pode ter unha compañía se iso é o que quere, pero non é a base. E realmente non é iso o que ten que aportar a sociedade, o que ten que aportar a sociedade son outras moitas cousas, non? Que teñen que ver con a nosa sensibilidade con respecto aos corpos, ao movimento, ás maneiras de estar xuntos e as maneiras de estar xuntos aos corpos, non? Que tan necesario é hoxe, non? Que vivimos aí nas redes sociais e que necesitamos disto se cadra máis que nunca, non? Falábamos nos outro día na nosa conversa previa de identificar persoas, de identificar lugares, de identificar xente que está facendo cousas aportando no mundo da escena plural en Galicia. Entón, se ti tiveras que, a risco de esquecer alguén, non? Pero que destacar algúns dos proxectos de escena plural en Galicia, cales poderían ser? Bueno, a ver, eu penso que, claro, a pluralidade é un concepto moi amplio, non pode estar na capa dos contidos, de contidos plurais, pode estar na maneira de relacionarse dos espazos, nas maneiras de traballar, vamos, en xeral entendo que a pluralidade é un concepto positivo, non? Penso que a programación expandida do TRC Danza, tamén porque me queda cerca, pode ser un bo exemplo, non? Porque realmente fai con que cada compañía que vende danza intentar traballar con ela dunha maneira concreta relacionada con o que fai esa compañía e relacionarla tamén dunha maneira diferente con a cidade, é dicir, pode ser un taller, pero pode ser de repente irnos a unha librería, pode ser visitar un estudio de artista, pode ser todas esas diversas actividades, non? E pluralidade de propostas dende a danza é moi interesante porque fai que a xente se quede coa idea de que a danza non é abre o pano, pecha o pano, senón que é moito máis, non? Penso que é un exemplo interesante, non? Acabamos de asistir á creación do LEZ en Lugo, que tamén penso que é algo que hai que aplaudir, do Lugo en danza, porque, bueno, de novo tamén dende un pulso do sector vamos a facer, por favor, a programación de Lugo un pouco máis plural, entran propostas de diferente tipo, entra a danza con máis habitualidade,
En fin, é moi importante iso tamén, non? As residencias para iso son tamén un claro exemplo de propostas plurais, traballos que fai a Asociación Tres Monos tamén en Lugo, hai un montón de exemplos. Os traballos individuais tamén, quero dicir, hai moitos artistas e moitos colectivos facendo traballos puntuais ao longo do ano que fan con que, bueno, con que o noso contexto sexa máis plural. Eu o que penso que bueno, está o Festival Corpo a Terra, tiña aquí algúns, Solo dos en Danza tamén fai cousas diferentes, que dicir, cada un destes colectivos artistas están tentando construir un contexto máis plural en Galicia. Probablemente o punto en común de todos eles é que son propostas que nacen dende o sector, con esa vontade de xenerosidade da que falaba antes, que consiste en dicir vou facer algo máis que a creación, non? Ir máis alá e levar o pensamento artístico a esos outros lugares, e tamén por necesidade, porque realmente todas desexamos que o noso contexto sexa máis rico. E senón non lo dá un pouco o contexto per se e os lugares naturais, e as administracións temos que crealo nós, non? E ao final acontece iso, que se xera un pouco por vontade propia. Tampouco é algo novo, antes se falaba do Empé de Pedra, se falaba da Sala Galán, etc., de outros proxectos anteriores. Eu penso que sí que é importantísimo ser capaces de recoller deses proxectos. A labor de arquivo é fundamental, porque é a maneira tamén de que non estemos sempre recomezando de cero, non? Claro. E hai proxectos de fora que deberán ser referencia ou que poidamos telos tamén presente? Hai moitos, non? Eu penso que por proximidade aquí se falou bastante de Portugal, eu tamén é un contexto que coñezo e que me interesa e que ademais como a nivel un pouco, case como de país, estamos cerca, non? Entón un se pregunta por que pasa ali e aquí non. Feito vos que ti que eres periodista, a lei, por exemplo, un exemplo moi claro a nivel do que importa na sociedade. O ano pasado, ou hai 2 anos, a RTP fixe unha serie documental que se chama Portugal que dansa. Xa o título é Un país que baila, que é unha serie documental duns 20 capítulos cada capítulo dedicado a un coreógrafo ou coreógrafa portugués contemporáneo, posto en prime time, a televisión pública. Entón, claro, a distancia do traballo que ten que facer Afonso para chegar ás persoas que tal, porque nin existe un arquivo, ou o traballo que ten que facer Matrile consigo mesma de facer todo este traballo de arquivo, cantas horas levaredes a saber. Quero dicir... E hai festivais portugueses que os xornalistas galegos que nos convidan a... Bueno, de feito, hai un polo entre Guimaraes, Braga e aquí ao lado interesantísimo onde pasa moitísima danza, por certo, europea de outras geografías, e eu diría que pouca atención prestan un pouco ao país, quero dicir, a España, non? Moitas veces se di que Portugal vai para Europa por Inglaterra, non? Quero dicir que non pasa polo... Hai moitos exemplos, non? Quero dicir, xa non falemos de Francia porque nos queda moi lonxe, pero a rede un pouco de centros coreográficos de Francia é un exemplo tamén. Claro que queda moi lonxe, o que tampouco podemos pretender é ter aquí unha historia que xa non existe, porque xa non tivemos esa historia, non? Pero hai modelos, dende logo, que o sector coñece e que se poden empezar a poñer en práctica, polo menos na súa base, non? Os centros coreográficos, por exemplo, e aquí falose moito do caso do centro, da plataforma, non son un lugar únicamente dedicado a unha parte da cadea, non? A cadea que leva investigación, creación, produción, distribución, mediación, comunicación, todo iso está relacionado coa danza, non? E se non atendemos a todas as partes da cadea, non estamos facendo ben o traballo. Como vamos distribuir algo que non se pode producir con calidade ou con seguridade ou con... Como vamos distribuir algo que non ten acougo nos nosos teatros, porque se nun ano tivemos 2 propostas en todo o país, pois é imposible, non? O que si hai en Galicia é moita xenerosidade da xente da danza, non? Porque eu diría que sí. Estou pensando en Javier Martín ou en Janet Novas ou en moita xente que poderían ter marchado e quedar noutro lugar, pois o mellor traballando como pois con máis forza e que queren ter sempre un pé aquí e queren sempre facer aquí esforzos e queren tirar da terra, non? Son cousas que ninguén che exixe, que saen de dentro, supoño. Sí, de feito, eu creo que a xenerosidade é algo que está no sector, non? Bueno, Janet, por certo, está moi vinculada con aquí, pero vive normalmente en Madrid, non? E fora, pero
igual, quero dicir, evidentemente sempre un crea tamén dende a súa propia identidade, non? Iso é algo que é inescindible. Entón, é inevitable querer facer algo co teu contexto e dialogar con el de alguna maneira, non? Ainda que, bueno, hai casos xa extremos que repudian, non? Antes Balta falaba de algún. Pero sí que penso que é algo que hai que resaltar, a xenerosidade e que hai que aproveitar, e non facelo é estar perdendo unha oportunidade enorme, non? Eu moitas veces pregúntome por que funcionan algunhas etiquetas noutros sectores e na danza non. Non sei, por exemplo, o novo cinema galego, quer dizer, como funcionou esa etiqueta? Eu non sou moi amiga das marcas, ou das ideas así de pum, porque penso que os titulares resumen demasiado. Pero sí que me pregunto por que pasan cousas que non pasan coa comunidade das artes do movimento en Galicia cando está facendo con nada tantísimo, non? Realmente é unha cuestión de vontade, de reunir ese coñecemento experto, de recoñecelo como igual e de darlle cauce, porque xa está aí, non? Unha vez que teña cauce poderá chegar máis lonxe, non? Pero eu normalmente penso, digo, bueno, co que temos estamos facendo case o máximo, non? Estamos un pouco aí nese teito. Bueno, temos unha diagnose máis ou menos aí feita, non? Un contexto debuxado e bueno, aportamos que seguimos camiñando, que facemos? Como buscamos esa pluralidade? Abrir a contextos plurais, como facemos o lugar ao que queremos chegar, de que maneiras? Bueno, creo que xa fomos apuntando algunhas ideas, non? Eu creo que os contextos plurais, o sea, a que chamamos iso, para min son espazos e formas de traballo e institucións e administracións que acollan as expresións artísticas, o sea, que se comprometan un pouco con unhas liñas que eu escribín aquí, que acoller expresións artísticas e culturais diversas, é dicir, se non faz cada unha das disciplinas que existen ou non atendes a pluralidade das linguaxes, non se está facendo ben. Traballar de modos diversos tamén, hai decisións que se toman por unha persoa, hai decisións que se toman coa colectividade, hai que integrar todas esas formas de decidir e de facer, ser capaces de abrir procesos participados, ser capaces de integrar o coñecemento experto, de ser capaces tamén de integrar máis a cuestión de base, máis social. Tamén facer posible a asistencia de espazos con usos diversos, falouse moito dos teatros, é fundamental que non se dediquen exclusivamente a exhibición. Se non temos fórmulas administrativas agora, hai que crealas, porque é unha obriga que esas estruturas públicas que son de todas, que teñen uns recursos, atendan a usos diversos. Xa falamos antes das residencias, tamén poden ser cesións de espacios, poden ser compañías artistas asociadas, que son programas que van aínda máis alá que as residencias artísticas, por exemplo, e que inclúan axentes diversos no seu debir. É dicir, traballar de forma diversa, incluir expresións diversas, usos diversos e axentes diversos un pouco no seu debir. Quero dicir que o mesmo que traballen artistas dentro, tamén haberá que atender a distintos públicos. E, ollo, non pensar sempre no público como esa masa así uniforme, non? Porque a veces parece que falamos dos públicos. E a única segmentación que temos sido capaces de facer aquí é a de idades, que decir, que terrible, non? Os públicos por idades, porque hai moitísimo máis. A mí gustoume moitísimo esa idea de aprender o público, non? De aprender da danza. Eu cada vez que me acheguei a un sector aprendí moitísimas cousas, non deixo de sorprenderme do que che pode aportar un profesional de algo falándoche do que el sabe. Sí, e é fundamental tamén traballar nese prestixio social, non? Que está tan, igual está máis, témolo máis interiorizado noutras formacións ou noutras artísticas, como ves, unha escritora, un arquitecto, un tal, pero que un coreógrafo, un bailarín, unha bailarina. É dicir, traballar para que teñan ese lugar, non? Porque senón temos unha identidade cultural que lle falta algo moi importante, non? Fundamental. E iso, dende logo, é moi importante e hai que traballalo. Eu quedei un pouco así trastornada e espantada do tema de quen programa, non? De como un programador pode dicir cousas como a que contaba antes Afonso. Creo que aí tamén hai que exixir, colocar a xente que ten poder para nos concellos ou donde sella, non? Para contratar, pois, por Dios, que teñan, se non sabes preguntar, que é o de sempre. Non tens que saber de todo. Se non sabes preguntar, sí, é fundamental. É fundamental, sí, totalmente.
o caso de Lece, eu entendo que será parecido, non? Agora, pois, Cris Valeriño, unha persoa que sabe diso, pois, entra e o Concello dalle a oportunidade de dicir, vale, pois entón, ti nos podes axudar coa programación de danza, non? E entón non só é programación de danza, senón que tamén hai actividades paralelas. É un exemplo de tantos, que decir, hai moitos, non? Pero é tan senxelo como ese xesto, non? De contar con alguén. Porque no técnico sempre o facemos, non? Ninguén se lle ocorre sacar unha contrata pública e non contar co enxeñeiro ou enxeñeira que tal. Pero claro, que pasa coa cultura, non? Que non recoñecemos esa especialización. E é igual de necesaria, porque senón o traballo está mal feito e estamos botando recursos tirándos a basura, non? Eu creo que a veces as cousas móvense desde arriba ou móvense desde abaixo, non? Pero cando ves un sector que está pois tan formado, que funciona tan ben, con exemplos mínimos e que dan tanto resultado, que hai que necesariamente facerse oco e movelo. Eu, idesme disculpar a anécdota salvando todas as distancias do mundo, pero lembro unha vez que entrevistei a Camela, sabedes quen son Camela? Sí. Camela vendían cintas nos mercadillos, non? E venderon 1 millón de cintas, entón foi unha discográfica a preguntarlle se podían gravar un disco, non? De ben feito, ben tal. A min quedoume de exemplo de cousas que pasan desde abaixo, ou seja, que a veces, pois, se están funcionando tan ben esa xente facendo con tan pouquiños medios, porque están funcionando, ou vemos o de cando te achegas e lle explicas ao público, ou cando abres e vas aos arquitectos ou a outros lugares, como nos ves contando, non? E creas, abres a escena en plural, bueno, pois que as cousas teñen que necesariamente funcionar e tamén dende arriba, non? Pois hai que apoiales e abrilas as portas, pero tamén creo que estas reunións para ver onde están os problemas e denuncialos e identificalos, non? Pois son fundamentais. As institucións como poden axudar máis? Está aquí un convidado tamén especial, non? Sí, bueno, eu antes fixen ese resume, non? De que penso que é fundamental aterrizar un plan, non? Un ou varios, quero dicir, pero sí traballar na elaboración de políticas culturais que atendan á realidade diagnosticada, a realidade do que temos, e que, sobre todo, que sexan participados e consensuados co sector. Entendo que é fundamental, sobre todo porque é algo que vai traer moitísimo valor. Hai un coñecemento non únicamente teórico, senón do saber facer, de que hai que facer coa danza, enorme, non? E entón, non atesorar iso para facer uns plans que teñan uns obxectivos, insisto, uns obxectivos traducidos a accións. Logo, todos os plans, evidentemente, ábrense a improvisación e benvida a improvisación, sobre todo no noso sector, non? E deben ser flexibles e porosos, etc. Pero uns obxectivos trasladados a uns programas de accións, trasladados aos espazos públicos e, sobre todo, que teñan asignados uns recursos suficientes e un personal capaz, experto, e leválos a cabo, e sobre todo logo que pode haber fiscalización e medición, porque se o único que facemos son compromisos que logo non están controlados, moitas veces pois, é traballo que leva a frustracións, non? Que tamén se dá moitas veces nestes traballos sectoriais e tal, que é traballar e logo non chegar, non? Entón, se collemos un compromiso con recursos, con calendario, como medimos logo iso, non? E para min, na unidade mínima do teatro, volvería a repetir esa titular que dicía antes de ningún teatro sin plan, ningún plan sin danza. Sin danza e sin todo o demais. Pero é moi sinxelo, en realidade. É moi sinxelo. Bueno, podemos abrir a conversa, non? A ver, temos por ali xa... Pasamos o micro, sí. Esta outra, non? Sí, temos dúas. Diversidad, políticas, participación. Yo creo que hay algo en clave en muchos de los asuntos que has traído a colación. Por cierto, muchísimas gracias porque imaginas nuestro contexto de un modo muy amplio y plural, cosa que parece que en muchos organismos no existe esa generosidad de darse cuenta de la complejidad del contexto cultural en el que vivimos, ¿no? Si la diversidad trae crítica y se le tiene mucho miedo a la crítica desde dentro de las instituciones, porque vivimos en un contexto de tanta opinión pública en que están siendo reactivos a lo que piensan que deben de hacer. La diversidad abre un contexto de participación en el que precisamente muchos de nuestros gobernantes entienden eso, la participación, como ideología. Eso es falta de generosidad.
Antes apuntabas acerca de cómo en tantos lugares, en todos los departamentos y capas y mesetas de la institución, Teatro, Agadic, Consello da Cultura, Xunta de Galicia, existe efectivamente un solipsismo, un modo de estar ante la realidad que es patriarcado trabajando, capitalismo cognitivo puro y duro, a través del cual se relacionan con el territorio. Es decir, se sienten solos, no saben cómo relacionarse y aún encima disimulan fatal. Cuando con nosotros no nos unimos y generamos el contexto de crítico de fuerza en el que nos demos nosotros cuenta que la institución es un plural, es una multitud y no una individualidad situada en ese contexto de representación, mientras no obliguemos a que la participación, la porosidad en las instituciones sea en acto, la culpa, desde luego, también será participada. Por omisión participamos en la deriva de lo perverso. Y mientras es la gente que está en roles de representación, usurpan nuestros recursos. Hay arribismo, lo hay. Hay roles de poder, hay sistemas clientelares y, sobre todo, hay un modo de entender la realidad cultural gallega que es la de la usurpación y el desarrollo de un modo de entender la vida muy concreto, que es cultura igual a turismo. Una distopía que todos vemos que en tantos otros contextos no está funcionando. Muchas gracias. Bueno, dende logo, recollendo a parte de turismo, estou completamente de acordo con iso e penso que é unha punta de iceberg, non, de todas as cousas que comentas. Levando o caso concreto da danza, non acontece únicamente en Galicia, así que houve como esa digamos, como obsesión para internacionalizar, non? Que se dá moitas veces tamén noutros sectores ou no cuestión do turismo de poñer Galicia no mundo e tal. Pero como podemos poñer Galicia no mundo se non vivimos aquí? Non? Creo que é moi básico, moi fundamental. E coa danza pasa moito coa internacionalización. Non? Que me acordo dunha anécdota de algún compañeiro de Madrid que me dicía é que non nos paran de dar cartos para que marchemos. Porque houve un momento en que todas as subvencións eran para marchar fora. Quero dicir, é terrible, non? Quero dicir, porque a cuestión é crear aquí tamén, é facer cultura aquí, e sobre todo facer vida cultural aquí. Quero dicir, para que queremos un fluxo constante de ir e vir se non podemos estar aquí dunha maneira de ter unha vida cultural rica aquí, non? Pareceme fundamental. De feito, eu sempre digo, contrario a internacionalización, dende o punto de vista da xestión cultural, son o que se chaman as misións inversas, non? Que en Portugal tamén as poñen en práctica. Que por que vamos a estar todos competindo para ir a unha feira de non sei onde, que case sempre son contextos super precarios, super difíciles, non sei que, cando que se pode facer, é dicir, temos aquí un contexto creador con moitísima potencia, super plural, onde está as danzas máis folclóricas, onde está tal, onde están as artes vivas, onde está o teatro, onde está unha... Quero dicir, todas esas cuestións e se poden organizar o que se chama misión inversa, que programadores de fora vide aquí a ver as nosas cousas, non? É outra maneira de pensar, non? Por poñer un exemplo en toda a cuestión teórica que acabas de poñer en riba da mesa, non? E que penso é un exemplo, pero podría traducirse en moitas outras formas de traballar en moitos outros campos, non? E a relación co mundo internacional é un deles. E a cuestión do turismo, que hoxe en día xa se chama moitas veces, moitos filósofos comezan a falar do turismo extractivo, non? Porque realmente pasan moitos fenómenos, como sabemos, os alugueres, todas estas cousas que pasan, non? E que se pode dar coa cultura, non? E que esperemos que, quero dicir, é verdade que existen todas esas cousas que bueno, eu estou de acordo, non? Que ti mencionas. Agora, como seremos quen de facer outra organización dos recursos e das nosas vidas e dos nosos corpos, non? E creo que non está de máis mencionar o que decías de patriarcal, porque realmente estes outros modos de ver son modos que tenden máis, se nos ponemos filosóficos, aos modos de pensar da ecoloxía e dos feminismos, non? E iso, claro, é un risco para moitas estruturas de poder, non? Hai que rompelo. Non van a saber asomarse a la complejidad, non van a poder sumarse, porque ahí las vidas son irreversibles. Nuestra capacidad cognitiva llega un momento en que, por tanto, es irreversible. Hay gente que no está capacitada para estar a la altura del presente, sobre todo si trabajan solos. No pueden solos. No pueden.
tiñamos dúas persoas máis, polo menos, que querían falar, non? Hola, es difícil hablar después de la elocuencia de Javier, ¿no? Yo me muevo en el ámbito más práctico, más pragmático. Es difícil, no voy a repetir el texto. Por la mañana, es que no dio tiempo a todo, ¿no? Pero ha salido el tema ahora, por eso lo vuelvo a sacar. Siento que no estén las personas que han sacado el tema. Es una pena que vengamos aquí y expongamos nuestra movida, ¿no? Y luego nos vayamos sin saber qué ha pasado, ¿no? Igual que también, llegar a última hora también es un poco complejo. Bien. Se habló de las compañías residentes, ¿no? Hay una perversión en todo lo que se explicó esta mañana al respecto. Porque cuando se habla de compañías residentes, se está hablando de una época determinada y un concepto determinado. Donde la compañía residente de un teatro, lo saco porque has hablado de residencias. Rosalía, de residencias, etc. Es muy distinto cuando un teatro pertenece o se le da a una compañía en concreto, lo cual genera una posición de poder de esa compañía, a que se dé a los artistas. Por la mañana se estaba hablando de compañías una vez más, no de artistas. Y esto me gustaría que quedase claro porque parece que nos están vendiendo una cosa deliciosa y no. Es muy importante, porque es una conversación de hace casi 15 años y hoy se ha vuelto a sacar aquí. Tengo cierta edad y entonces, bueno, pues conozco un poco algunos tejemanejes de esta profesión, ¿no? Y de la perversión también de la gente de teatro en contra de la danza. Porque esto ha ocurrido históricamente. Yo vivo en el híbrido del teatro y la danza y sé que hay prejuicios, y los hubo cada vez más anteriormente, de las compañías de teatro hacia las compañías de la danza. De esto no se hablaba. Bien, con respecto, yo sigo diciendo que es urgente que cambie el sistema de programación de los circuitos. Es importante que la ADIC, porque las compañías se están asfixiando, estamos quizás ante la mejor generación de coreógrafas de la historia de Galicia. Y se están quemando, vuelvo a insistir, en dar cursos y talleres de aquí para allá, gastando gasolina, haciéndose autónomos, pasando frío, en vez de estar trabajando y creando sus espacios de creación. Y investigar y equivocarse y perder el puto tiempo, además. Esto no se está teniendo en cuenta tampoco. Es importante que los programadores primero se informen, se autoinformen, que sean valientes, que tengan la audacia y aguante. Y esto no está ocurriendo. No son audaces y sobre todo no se informan. No. Estamos hablando de ideas y yo llevo escuchando casi 30 años. Mi público no está preparado para esto. Es terrible estar aquí una vez más, después de tantos años, y escuchar con el mismo discurso. Como si fuese una puta novedad. Perdonad que me exprese de esta manera, pero creo que es bastante científico. El espectador, sus espectadores, como a ellos les gusta llamarlos, los espectadores, no el público, el espectador, por naturaleza, es abierto. Lo que no es abierto es el espectador profesional y prejuicioso que programa, que depende de las logias y poderes de programadores, y esto estoy generalizando, y afortunadamente hay excepciones. Sí. Es urgente que la GADIC exija que sus programadores dentro de la red del circuito, ¿no?, tenga un espacio obligatorio de programación de teatro o como mínimo de danza contemporánea. Ya el teatro, vamos a hablar de eso, ¿no?, el teatro raro. Es urgente atender a las coreógrafas y a los coreógrafos porque los vamos a perder una vez más. Y sé de qué hablo. Audacia, autoinformación con los programadores. El teatro y la danza es caro. Es caro no, es muy caro. Hay que irse acostumbrando a recuperar lo que cuesta. Otras cifras, sí. Es muy importante. En el 2008 recuperábamos una frase en un espectáculo, no voy a decir la compañía, no quiero hacer autopublicidad, de Margaret Thatcher, una gran liberal, que decía: no le deis dinero a los artistas porque lo acabarán haciendo igual. Hay que pensar en todo esto. Y ya me callo porque habrá gente que tendrá cosas más importantes que decir. Non, pero é moi interesante iso que dis, Balta, último, porque é verdade que todas as cifras sinalan que baixou absolutamente, quer decir, o nivel de cachés, de funcións, etc., baixa dende o 2007 e 2008 estrepitosamente, pero moitas veces o número de producións non. Quer decir, o sector está asumindo a crise, hai unha autoprecarización brutal. Case poderíamos dicir, de feito, un dos estudos que fixera a FECEZ hai 2 anos, a súa conclusión era
que as compañías ou artistas de danza estaban subvencionando a danza que acontecía no país. E hai moito diso realmente, non? Porque coa caída de o que son uns cachés dignos, unhas condicións dignas de traballo, estaban facendo a programación igualmente, non? E é algo que non nos lo podemos permitir como sociedade, evidentemente. Perdona que hable en ese tono, pero no me gusta hablar en público, entonces me he autorizado un poco para... Pero no es que esté enfadado con la idea. Claro, claro. Hai pouca programación de danza contemporánea infantil ou parecemo a min? Algo, xa que tiña a palabra, Pregunto. respondo eu. Eu creo que hai máis programación en xeral para os cativos que para os adultos, en xeral. Pero en danza contemporánea? En danza tamén. Quero dicir, hai moitísima Eu diría máis que programación para cativos e, sin embargo, para adolescentes non hai e para adultos tampouco. O sea, realmente, non sei... Sí. Que pasa? Que aquí volve a funcionar o parámetro Do número de públicos. demanda. Claro. Hai tal demanda en programación infantil que entón os concellos veñense arriba e siguen programando. E penso, están investindo dun xeito un pouco desproporcionado. Eu tamén teño un fillo de 3 anos e agradezo que haxa Sí. oferta para él, pero creo que está un pouco dunha maneira un pouco desproporcionada co resto de público da cidade. Eu Para penso- adolescentes hai moi pouco, Eso Para digo adolescentes porque non, o sea, quero dicir, hai experiencias persoais, eu acabo de facer unha peza con un rapaz, pero de 15 anos, pero quero dicir, hai experiencias de xente facendo cousas, digamos, con ese enfoque, pero non, quero dicir, non existe. Eu creo que realmente a cuota infantil está máis que cuberta, se hai alguén aquí especializado matarame, pero creo que está máis que cuberta nos teatros. Non sei. Eu quería dicir algo antes sobre o carácter de internacionalización, que efectivamente como nos vamos a internacionalizar se non, o sea, con estas precariedades, non? Eu que bueno, pois sí que podo coñecer un pouco o contexto alemán, non? Por estar moito aí, europeo por distintos lugares, estiven coproducida ali, e, bueno, puiden disfrutar tamén dese, de todos esos recursos, sabes? O sea, de realmente sentir que podes facer o teu traballo con moitísima capacidade. Claro, faz ali, pero que se non tes... o sea, ti... a maneira de producir que hai aquí é tan precaria que ti non te podes medir coas producións europeas. Pero que xa non te estamos falando de que porque non teñas capacidade para construir unha escenografía, é que non tes equipo. Quero dicir, as compañías aquí, falábamos xa pola mañán, son unha persoa facendo o todo, ti te vas ás compañías en Alemanha cos recursos que teñen, hai unha persoa en comunicación, unha persoa en xestión, unha en produción, outra en distribución. Quero dicir, as capacidades de internacionalización non pasan simplemente que aquí, cando saliu o tema, era porque cultura e turismo moitas veces pretenden ir da man, porque parece que se aparecemos nunha feira en Düsseldorf, xa parece que Galicia está, e non está. O sea, é puramente, quero dicir, un xesto vacuo, porque non se consigue, claro, non? É eso, completamente superficial, non se consigue nada, porque ti non tes a capacidade de diálogo europeo asentada, porque non tes capacidade para traballar aquí, é que non podemos traballar aquí. Entón, si, os que tivemos sorte de ter pois un pouco máis de vínculo fora, pois vamos subsistindo, pero que en realidade antes falaba alguén de por que non nos fomos daqui, pois non o sei. Non sei por que non nos fomos daqui, porque que en realidade é que o traballo está fora, o sea, nós traballamos fora, por exemplo, como a min, tantos outros, o sea, por que estamos aquí? Porque merecemos seguir vivindo aquí. É que quero dicir, é o noso país, eu o sinto así, eu non me dá gana de irme a vivir a Düsseldorf, que non me gusta nada. Vou ali, disfruto moito da súa infraestructura, pero teño dereito de que eso aconteza aquí. Esa visión dos que puidemos, tantas, que puidemos estar fora, mirando o que pasa fora, volves aquí, te queda a cara de, e por que non está pasando aquí? Porque a pregunta que penso que planea durante toda a xornada é cal é o obstáculo para o que está pasando en Portugal, o que está pasando en Alemanha, que xa temos nas cabezas máis que deseñado, porque que levamos tanto tempo pensando neso, por que todavía non está en Galiza? E aquí a pregunta vai directa ao Agadic, vai directa á Xunta de Galicia, vai directa ás institucións competentes que teñen a capacidade de distribuir recursos de xeito ordenado, con un pouco máis de xustiza ou menos, non? Entón, quero dicir, o sea, é como que xa estamos de volta do que hai que facer, pero todavía non se fixo, non? Perdón, que volvín a... Bueno, buenas tardes.
Yo llevo aquí desde por la mañana, ¿no? Me voy a quedar evidentemente hasta el final, y hice una especie de acopio de frases que iban saliendo en todas las intervenciones en cuanto a dónde está la raíz del problema, o una de las posibles raíces grandes del problema. Y es que tenemos a una administración hostil para con nosotros, para con el sector. Administración estatal, o sea, una administración estatal que destina el 0,3% de presupuesto a cultura, cuando tienes Portugal que destina creo que un 1,5, 1,8. Ya dices, eso dice muchas cosas. Cuando tienes una administración autonómica que recorta el presupuesto del Centro Coreográfico Gallego ¿en qué fue? ¿Un 40%? 66. 66%. ¿Y el presupuesto del Centro Dramático? 40. Vale, ya está. O sea, cuando tenemos una administración local de la cual dependen a lo mejor teatros y demás, que utiliza los teatros como meros centros expositivos y no como centros de creación, ya sabemos, creo que, dónde está la raíz del problema. O sea, la raíz del problema no somos nosotros. No es que no estemos preparados para. El problema es que... Caterina, es tu nombre, ¿no? Sí, hablaste de la administración competente. Vale. Cámbiale el nombre. La administración de incompetentes. Estamos gobernados por delincuentes que entienden que la cultura en Galicia se resume en el mundo de las orquestas, en darle forma a ese esperpento arquitectónico llamado la Ciudad de la Cultura, y en un festival llamado Osondo Camiño, que te trae a Camela o a Paquirrín como figuras de cartel. Ese es el concepto que tiene esta gente de la cultura. Y esa es la raíz del problema. Es una administración hostil. Lo lleva siendo siempre. En muy poquitas ocasiones nos hemos encontrado con una administración que realmente nos hiciese caso mínimamente. Lo que más tenemos es que, como se dice en Argentina, un país que conozco muy bien, tenemos que remarla en dulce de leche, mezclado con chocolate y un poquito de merengue. Y sé de lo que hablo. Entonces, ¿por dónde pasa la solución de gran parte de nuestros problemas? Por sacar a esta gente de ahí. Por sacarlos de ahí. Es muy sencillo. Con no votarlos, ya está. Es muy simple. Porque la raíz del problema viene de ahí. Y ya está. Mais? Non sei que hora é. Tiven que apagar, non daba... 6:20, Dios mío. Estamos fora, non de tempo xa, pero ben, Gracias, ni María. sabía. E gracias a todas. Bueno, grazas ao Consello da Cultura Galega por convidarnos, a Sabela pola pasión. E a vos por estar aí.